Era unha das últimas balas que lle quedaban ao chicle para eludir a prisión permanente revisable. A súa abogada presentara un recurso de casación contra a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que viña a confirmar a ditada anteriormente por un tribunal do xurado da Audiencia Provincial da Coruña. Pero a solicitude obtivo o rexeitamento unánime da Sala do Penal do Tribunal Supremo. O fallo avala a condena contra o autor da morte da moza madrileña, ao entender que se acomoda a gravidade e perversidade dos feitos, tratando de ocultar un delito previo contra a liberdade sexual da vítima, tendo ademais a convicción de que foi este o móvil que o levou a realizar o secuestro de Diana Quer e posteriormente a asasinala, para evitar así ser delatado polo que fixera. A sala tamén confirmou outra pena de 4 anos e un día de prisión por un delito de detención ilegal e outro de agresión sexual en concurso medial. Nos dous delitos apreciou ademais a circunstancia atenuante analóxica de confesión. A sala bota por terra tamén outra das estratexias da defensa do chicle, ao considerar que o xurado adoptou o seu veredito no seu día baseándose nas probas practicadas no xuízo, sen estar influído polos medios de comunicación que informaron sobre o desenvolvemento do mesmo.